Begoña Camaño non faltou na Romaría das Letras. O Pazo de Goiáns encheuse de persoas que desfrutaron dunha xornada centrada na escritora. O Día das Letras Galegas é unha xornada moi destacada na comarca e Boiro foi un dos centros neurálxicos desta celebración coa súa Romaría das Letras. Esta 15ª edición estivo moi concorrida, xa que centos de persoas achegaron ao Pazo de Goiáns para recordar a figura e a obra de Begoña Camaño. Das 11 da mañán, pois estamos tendo todas actividades ata as 9 da noite. Agora neste momento estamos ca presentación de Barbantia co tema dos libros e, bueno, unha vez que terminemos pois co tema da presentación dos libros, pois vamos a ter actuacións aquí na ira do Pazo e, bueno, estamos vendo como cada ano esta romería vai a máis. A verdade é que este ano notamos moitísimo as comidas campestres, a verdade é que este ano anotouse moitísima xente, bueno, para vir a comer en familia. A verdade é que o entorno, como dicía antes, idílico e, bueno, un ano máis, non? Xa van a la 15, pois, bueno, disfrutando deste día e disfrutando deste entorno e a rehabilitación deste pazo, non? A Romaría das Letras estase a converter nun punto de encontro dos boirenses, pero tamén de persoas da comarca e de máis alá. Pois cada vez vese máis xente das bisbarras colindantes a Boiro e, bueno, xa vamos un pouquiño máis, non? Incluso dende fora do Barbanza, non? Fai un momentiño, antes de entrar á presentación, pois hai unha expedición de xente de Pontevedra. Hai 15-20 persoas que viñeron dende Pontevedra pois a esta romería. Eu creo que xa non é só do Barbanza, senón temos xente de Santiago, xente da zona de Pontevedra e cada vez vai a máis. Por que? Porque cada vez o boca a boca pois vai falando, a xente vai falando, a comunicación cada vez é moito mellor e, bueno, e temos aquí presente para ver un feito, non? Que está ateigado hoxe de xente, non? O Pazo de Goiáns enchese de literatura da man de librerías. A ler desplazouse ata Boiro para poñer en valor o galego e a súa literatura. Podo dicir que estou contento porque o fluxo de vendas mellorou en comparanza co ano pasado, non é unha norma fixa, pero en comparanza co ano pasado hubo máis xente, sobre todo pola mañán, aínda que agora pola tarde seguramente vai rotar máis a xente e ademais, claro, o día chama a acercarse por aquí e este é un centro cultural e histórico moi importante que ten moito arraigo e atractivo para a xente, non? A pregunta concreta é que tal foi a feira, que tal vai? Ben, eu sin paliativos, teño que dicir que ben. Polo que foron moitas as persoas que se achegaron ao seu posto interesadas polas obras de Begoña Camaño. É a homenaxeada. Dicir, se está vendendo con bastante profusión o libro, a xente xa se ve a concurrencia é estupenda e nada máis que decir. Todo ben, desde a miña perspectiva, obviamente. Mentres que sinala que seguen a traballar para manter viva a literatura. A tendencia da lectura éche un pouco con altibaixos, pero estamos esforzándonos para que así sexa. Hai métodos os que estamos utilizando, métodos de acompañar aos rapaces, sobre todo, que son un pouco o principio e o fundamento da lectura, pero vamos, todo vai conxugándose entre o noso traballo e o dos pais, que é moi importante, de que habitúen os rapaces. A Libraría Nobel de Boiro rexistrou boas cifras e un gran seguimento das obras da homenaxeada. Empezou, a verdad, que moi bo día e a xente estaba moi animada, levamos moi boa venta, sobre todo tamén grazas ás firmas que hoxe presentaban 2 libros no Pazo, e nada, estamos moi contentos porque todos os anos esta festa danos moita alegría a librería compartir coa xente de Boiro e os arredores tamén. Todos os anos sempre é moi bonito porque a xente interésase moito polos libros en lingua galega e piden. Hoxe vendimos bastante parecido de rapaces e de adulto tamén. E tamén apuntou que o mellor camiño para que unha persoa ame a lectura é comezar dende pequeno coa compañía da familia. É moi importante acompañar desde pequenos. E máis, nos xa aproveito, queremos pedir máis libros en galego porque a xente ten moito interés e hai pouca oferta, pero debería haber máis. A xornada desenvolveuse con diferentes presentacións literarias impulsadas pola Asociación Barbantia.
Un Día das Letras Galegas sinalado é moi importante para a entidade. Porque estamos celebrando a nosa lingua, a nosa cultura, a literatura de a autora homenaxeada este ano, que é Begoña Camaño. Entón, por suposto, para Barbantia é un día de festa, pero é para todos os galegos e galegas. Isto pois gusta moito e, bueno, a máis aquí en Boiro, no Pazo de Goiáns, non? Pois hai aquí como unha mestura de artesanía, música, cultura, lingua, literatura, entón eu creo que isto é moi atraínte para todo o mundo. Ademais, recordou a Begoña Camaño a súa importancia no mundo literario galego e a pegada que deixou co seu traballo. Foi unha escritora, unha xornalista excepcional, que con dúas obras tan fundamentais como Morgana Esmelle e Circe o Mar Azul, pois conseguiu estar aí, non, presente na literatura galega, non? Con Morgana Esmelle incluso ten pois varios premios, e foi unha mágoa que falecese tan asiña, porque ela deixou moita obra inconclusa. Como xornalista foi excepcional, tanto no eido do xornalismo radiofónico como tamén na prensa escrita. A concelleira de Cultura de Boiro, María Outeiral, destacou a importancia da Romaría das Letras como escaparate literario e para poñer en valor o traballo da autora homenaxeada. Son momentos de aprendizaxe para todos nós e eu tomo con moitísimo cariño. Eu creo que non se podía falar mellor da autora de la maneira que falou agora en Carna, así que parabéns, moitísimas gracias por compartir con nós esta tarde e darle voz a Begoña. E non quería rematar este momento de la presentación de libros sin dar as gracias a todo o mundo que nos acompaña hoxe, as parilleiras que sempre están con nós aquí, a Maribía, que sempre está aquí, que sempre nos trae esa alegría de Camariñas, aí parillando sempre aquí abaixo. Por suposto, Barbantia, porque non habería Romería das Letras sin Barbantia. A todos os que están, bueno, os seus stands. A programación desenvolveuse ao longo de todo o día e non faltou a música nin os xantares populares na contorna do Pazo de Goiáns.